Benvidos ao Rally Comarca do Carballiño, benvidos á sexta proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Estamos na provincia de Ourense en pleno ecuador dun certame que fixo parada nun dos templos da gastronomía galega. Se viaxas ao Carballiño, degustar o polvo é algo case indispensable. Pero tamén descubrir e coñecer o rico patrimonio presidido pola impoñente Igresa de Veracruz. O Carballiño mestura historia e natureza, contando ademais cun dos maiores parques naturais da nosa comunidade, á beira do río Arenteiro. Nesa contorna disputouse a sexta parada dun campeonato galego que vai collendo cada vez máis temperatura segundo se achega o tramo decisivo da tempada. 98 equipos tomaron a saída neste rally puntuable, ademais para varias copas como foron a Clio Trophy Galicia, Volante FGA, a Sandero Eco Cup Galicia e o Criterium Recalvi. Precisamente, varios equipos destas copas participaron na véspera do rally do primeiro taller de primeiros auxilios en competición, organizado pola Federación Galega de Automobilismo, unha actividade didáctica para mellorar a formación dos deportistas e tamén a seguridade dentro das diferentes probas do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Pilotos e copilotos recibiron nocións básicas sobre os diferentes procedementos a seguir en caso de accidentes, así como a correcta realización das manobras de reanimación en caso de situacións de risco. Dereito, poñémolo hasta enganchar a muñeca del. Con isto arrimámolo contra o noso ombro, levantamos, extraémolo do coche, déxate. E o que facemos é baixalo hasta telo no suelo e despois pouco a pouco estiralo, vale? E intentamos manter sempre o cuello na mesma posición. Primero prima lo que é la vida antes que las lesiones secundarias. Poñemos o talón da man, entrelazamos a outra e o que é co talón comprimimos. E empezaríamos cos 30 masajes. Comprobamos, hola. Vale, nos responde, miramos se respira, acercamos ben a cara e mirando hacia o... Pero mira a man, así, perfecto. Vale, non respira. Ahora, arrimaste ben a él, estiras ben os brazos, sempre no centro do peito, bótate un poquinho, así, e vas a facer a forza con isto. Vale, e agora 30 compresións. Comprimindo ben, e tes que manter... Ves un pouquiño máis despacio, non, máis despacio. Xa, tens que manter a liña verde. Así, no medio, como se fora a agulla a velocidade no medio. Coa máxima seguridade dentro e fora dos coches, o Rally Comarca do Carballiño puxose en marcha con 9 especiais e un total de 95 km cronometrados. Dúas etapas configuráronse cun percorrido que sufriu notables variacións respecto da tempada anterior. Tras un tramo urbano da primeira etapa, a segunda deparou unha matinal rápida e explosiva coas dobres pasadas ás especiais de San Amaro e Pan de Cea. Esta última máis longa do rally. A tarde determinaría quen serían os vencedores finais cuns tramos complicados de moitos cambios de ritmo como foron os de Leiro e Amoeiro Meside. Así se presentaba esta terceira edición do Rally Comarca do Carballiño que de novo contou como os máximos favoritos a vitoria con Víctor Senra e José Murado. Esta dupla tomou parte co Citroën C3 World Rally Car. O piloto de Dumbría non deixou nada ao azar e cun ritmo sostido pero sen asumir máis riscos dos necesarios foi de novo o máis rápido nas 9 especiais do rally. Tras o paso polo tramo urbano do primeiro día, Senra e Murado arrincaron a segunda etapa cunha marxe de 4 segundos e 3 décimas sobre Alberto Meira e Abelino Martínez. Pro de Gondomar, os primeiros 9 kilómetros do tramo resultaron letais, abandonando por unha saída de estrada prácticamente no último kilómetro do tramo.
Foi o primeiro dos moitos cambios e novidades que foron xurdindo ao longo dun día que nos deixou máis dunha trintena de abandonos. Sen remurado a ritmo de scratch, amasaron unha renda de 44 segundos sobre Dani Berdomás e Brais Mirón ao termo das seccións matinais. O coruñés na súa estrea co Skoda Fabia R5 foi o único que estivo próximo aos cronos do líder do campeonato, aínda que os dous tempos de Senra por Pandecea, nos que lle asestou case medio minuto, apartaron a Berdomás de calquera opción de loitar pola vitoria. Por detrás, a matinal do sábado comezou con moita batalla polo terceiro posto do podio. Gran rendemento de David González e Gustavo Piris co Fabia R5, situándose ao termo das 5 primeiras especiais na terceira posición, con algo máis de 20 segundos de marxe sobre o Porsche de Jorge Pérez Alonso e Unai Conde. Nesa loita polo podio estiveron ata a primeira pasada por Pandecea, Manuel Fernández e Alex Cid, pero un problema nun resorte do acelerador deixounos fora de carreira. José Lamela e José Ángel Fente, co Yaris, completaron o top 5 nunha primeira parte do rally que resultou moi animada na pelexa por subirse ao podio absoluto. Precisamente, o piloto de Carnota aproveitou este rally do Carballiño para seguir sumando kilómetros con vistas á próxima proba da Toyota Gazoo Iberian Cup que terá lugar no Rally Rías Baixas. O seu inicio de tempada non foi o esperado nunha copa dominada polo boliviano Bruno Bulacia. Bueno, a verdade que na Copa hai xente moi rápida, non? Temos que tratar de ir collendo cada vez un poquinho máis de ritmo. Si é verdade que tuvemos algún que outro contratempo e tal, pero bueno, vamos tratar de seguir sumando kilómetros, por subimos a este rally para facer un tipo test para os Rías, que xa é dentro de 15 días, e a ver se nos Rías, xa que corremos na casa, podemos facer un bo papel, que ahora xa estamos máis adaptados ao coche, e creo que en asfalto podemos estar á altura. Cualquiera de los pilotos de arriba son gente moi rápida e sobre todo con moitísima experiencia, e sí, a verdade que se están dando a un ritmo moi alto. Nós a verdade que non tuvemos a suerte ainda de facer ningún rally de asfalto en condicións, pero a ver se agora xa para os Rías podemos acelerar un pouquiño máis e damos entrado xa cerca deles. A ver, en Córdoba a rotura do embrague fíxonos abandonar, e despois en Lisboa tuvemos aí un pequeniño percance que xa nos alonxou o primer día da cabeza, e despois creíamos que non necesitábamos asumir riesgos porque era unha tontería que non nos íbamos coller os de diante, porque andan todos super rápido e é imposible recortar unha diferencia grande, e tratamos de manternos e acabar o rally e facer as cousas que tocaban no momento, e creo que o fixemos bastante ben. Antes do arranque dos últimos 4 tramos do rally comarca do Carballiño, o paso polas asistencias derivou o traballo nos mecánicos, que en algún caso si tiveron bastante tarefa por diante para deixar o coche a gusto do piloto con vistas a unhas últimas especiais que nos depararon un verdadeiro terremoto clasificatorio. Por arriba, Víctor Senra e José Murado seguiron co guión previsto, 4 scratch, para elevar a diferenza sobre os seus rivais ata os 4 minutos e 48 segundos de diferenza sobre o segundo ao final do día. Un mundo, unha distancia que se acentuou sobre todo na última pasada polo tramo Amoeiro-Maside, onde se produciu o abandono inesperado de Dani Berdomás e Brais Mirón. Ata ese momento, o coruñés tiña controlada prácticamente asegurada a segunda posición na xeral, pero unha avería no Skoda no último tramo botou por terra todo o traballo do día e o que sería o 4º podio da tempada para el. A vitoria de Senra, a 6ª consecutiva da tempada, dispara o afronte da xeral. A falta de só 4 rallies para pechar a tempada, o piloto de Dumbría logrou tamén a vitoria en Carballiño dentro da agrupación 1. Marcamos os scratch todos, non cometemos ningún error, o coche perfecto como sempre, bueno, marcamos unha línea de principio, chegamos ao final con bo ritmo, así que contentos polo resultado, porque estamos correndo e cada vez íbamos baixando tempos e demostra que
que imos correndo, non pampeando. Os rallies son moi largos, e ganar un rally é moi difícil, ganar moitos como estamos facendo os demostra que se fai un bo traballo e ter suerte, está claro. Por exemplo, o Dani no último tramo unha tontería seguro que todo o día peleando para acabar aí tirado. Con Verdomás fora de carreira e anteriormente co abandono de Jorge Pérez Alonso no sexto tramo por unha avaría no Porsche, a Seral sufriu un xiro importante. David González e Gustavo Piris ascenderon a segunda posición no regreso de ambos o certame autonómico. Esta dupla estivera rodando durante a segunda parte do día, a zaga de Verdomás e cun colchón cómodo con máis de 2 minutos de vantaxe sobre Lamela e Pampillón. E o primeiro podio da tempada para González e Piris no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. No, la verdad que nuestro objetivo pues estaba claro que era pelear con Manuel. Ya desde la mañana pues empezamos con ese objetivo. Nos ganó un tramo, le ganamos otro, estábamos ahí en la pelea, después de repente tuvo que abandonar y bueno, pues ahí en ese momento la verdad que ya nos relajamos un poco porque nuestro objetivo era acabar el rally y no podíamos pelear por mucho más. Hasta que ahora durante el día pues se fueron abriendo abandonos que no contábamos con todo esto y mucho menos el de Dani, pues no sé, una sorpresa para todos, estamos muy contentos y eso a ver, lo que sí que nos va a animar es necesitábamos un poco pues acabar un rally, acabarlo bien, que todo sea un poco a línea con nosotros, porque siempre íbamos teniendo pues un día una cosa, otro día otra historia. Empezamos el primer tramo ayer con problemas en el coche, no teníamos turbo y perdimos ahí un montón de tiempo, ya veníamos con un poco la moral media caída, pero al final hay que ser positivos y sacar la energía de donde sea. A terceira posición final tamén nos deparou cambios que chegaron unha vez finalizado o rally. José Lamela e José Ángel Fente lograron terminar no terceiro caixón do podio tras lograr un gran segundo scratch no último tramo que lles permitiu neutralizar a vantaxe coa que chegaran Abel Pampillón e José Laje. Estes últimos contaban con 16 segundos de vantaxe sobre Lamela, a falta de só 12 kilómetros cronometrados, pero o gran crono do santiagués en Amueiro, no que asestou case 18 segundos, fíxolle ascender provisionalmente ao podio. Super contento, sobre todo cara aos Rías Baixas, creo que isto que fixemos no último tramo nos viu moi ben para poder tirar duro e ver en que ritmo damos andado, saleiunos ben, e nada, moi contentos, a verdade. Estaban felices tras acabar nunha terceira posición efémera porque os comisarios deportivos descualificáronos posteriormente ao detectar unha infracción deportiva nunha das especiais do rally, en que non seguiron o percorrido establecido. Así, Pampillón e José Laje escalaron a unha terceira praza que configurou un podio inédito este ano no Campeonato Xunta Galicia de Rallys. A clasificación xeral queda da seguinte maneira tras a sexta proba da tempada. Primeira posición para Víctor Senra, 232 puntos. Segunda, Alberto Meira, 150. Terceira, Dani Verdomás, 126 puntos. Cuarta, Jorge Pérez, 106 puntos. Quinta, Alberto Otero, 94 puntos. Sexta, Alberto Nimo, 52 puntos. Sétima posición para Iago Camaño, con 52 puntos. E oitava praza para Antonio Fernández, con 38 puntos. Imos agora, sí, co resumo de todas as copas promocionais que estiveron presentes no Carballiño. Comezamos pola Pirelli Driver Autia Top 10B. Tras a súa ausencia en Pontevedra, o líder Toño Fernández Valcárcel regresaba co obxectivo de ampliar distancias a fronte da xeral. A falta só dun tramo para terminar e situados a fronte da xeral, Valcárcel e Alberto González sufriron unha picada que danou o Evo 10 e que os obrigou a abandonar. Ambos cederon o liderado a Lamela e Fente, que foron durante gran parte do rally os máis rápidos nesta Top 10B.
Logo chegaría a descualificación posterior que levou a vitoria a Abel Pampillón e José Laje co Evo 10. Ambos avantaxaron en máis de 5 minutos e medio a Pedro Reija e Alberto Acción cun Peugeot 306. Rubén e Noé Cela acabaron terceiros co BMW 323. Na Pirelli Driver Autia Top 10C tivemos outro dos nomes propios do rally, Álvaro Castro Laíño. O piloto de Boiro completou o seu mellor rally da tempada, sendo cuarto clasificado absoluto e dominando con firmeza dúas das copas promocionais, a Top 10C e a Clio Trophy Galicia. En ambas mantivo unha espectacular loita, a 10ª con Marco San Román e Álvaro Cerqueiras ata o abandono destes por unha forte saída da estrada na primeira pasada por Leiro. Ata ese momento, San Román mantiña unha mínima vantaxe de menos de 2 segundos sobre Castro Laíño, tras repartir en ambos os mellores tempos durante a matinal. Sen San Román, Castro Laíño e Isidro Rey sumaron a segunda vitoria consecutiva na Copa Clio Trophy, o triunfo tamén na Pirelli Driver Autia Top 10C en agrupación 4. Os segundos clasificados en ambas as copas foron Gabriel Rodríguez Gándara e Alejandro Vaqueiro. A medio minuto, dos vencedores, Iván e Diego Vázquez, completaron o podio con outra das unidades do Clio Rally 5. Creo que fixemos un rally moi bo, pois salimos a mañán con unha decisión, creo que un pouco fora do normal, non? Atacando durísimo, facendo un quinto de general, moi felices, que saleunos todo moi ben, nada, atacando todo o día sin descanso. Fixamos un ritmo moi bo, agora a tarde igual nos relajamos un pouquiño, pero bueno, a mañán creo que fomos moi contundentes co ritmo. Moitos ánimos tamén desde aquí a San Román, que, bueno, igual ese ritmo ao final tan alto que estamos impoñendo entre ele e nós, pois traen consecuencias ás veces, non? Que non queremos, pero bueno, son así as carreiras. Onde tamén saltou a sorpresa foi no volante FGA, primeiro abandono da tempada pros líderes desta Copa. Marco Lorenzo e Diego Gil atopáronse no Carballiño cun duro rival como foi Alexis Vieites. O pontevedrés, que xa fixo podio absoluto en 2023, foi o máis rápido en 6 dos 9 tramos cronometrados nunha xornada chea de incidencias. Vieites e Sergio Fernández arrincaron desde o máis alto cos mellores cronos nas dúas primeiras especiais, ata que cederon a primeira posición no segundo tramo do sábado. En dous especiais deixaron prácticamente 19 segundos por problemas de gasolina no 106. Aí tomaron o mando Lorenzo e Gil, que o lograron aguantar ata o sétimo tramo. Fixérono ante un eléctrico Vieites que en 3 especiais logrou reducir a desvantaxe a menos de 3 segundos. Pero no penúltimo o guión deu un novo xiro e o 106 de Marco Lorenzo e Diego Gil detívose na mitade da especial ao quedar sen gasolina. Pasaron máis de 20 minutos ata que conseguiron polo en marcha e terminar. Os dous gañaran as 3 anteriores probas, pero aínda así mantéñense como líderes do volante FGA. A vitoria primeira do ano foi para Alexis Vieites e Diego Gil con prácticamente 3 minutos de vantaxe sobre Diego Camuñas e Lucía César. A ver, pois a verdad que para min sempre foi un rally especial. As veces que viñen aquí sempre fixemos bons resultados quitando o ano da volante que rompimos e foi unha pena. O ano que rompimos xusto viña el de copiloto e, bueno, o ano pasado saldamos a deuda facendo un podio e este ano saldamos a deuda pois acabando con el e gañando, no? Que, bueno, viñamos con esa perspectiva, cometimos algún erro de temas gasolina na segunda pasada dos da mañán e, bueno, lastrounos aí un peliño, fixemos o que puidemos e, bueno, ahora tarde a verdad que salimos con ganas e remontamos. Estábamos moi apretados coa loita con Marco, pero, bueno, él tamén agora creo que tuvo problemas do mesmo e, bueno, as carreiras son así e moi contento, a verdad. O segundo posto de Diego Camuñas e Lucía César no Carballiño supuso un empuxe mental tras a forte saída de estrada no anterior rally, o de Pontevedra.
Ambos impuxéronse dentro da bolsa PSP 25 por diante de Adrián Torreiro e Pedro Rivas, que tamén acabaron na terceira posición na xeral do volante FGA. Non foi fácil, porque vimos de chocar en Noia, e, bueno, pois non tuvimos moita confianza durante todo o día, tuvemos problemas de frenos, e, bueno, non foi un bon rally, vaya. Na Sandero EcoCup Galicia, Iago Martínez e Alex Alonso lograron o seu primeiro triunfo da tempada no segundo rally da Copa. Ambos aguantaron unha xornada de supervivencia porque dous dos favoritos, Santi Pais e Adrián Blach, sufriron problemas ao longo do día. Ambos deixaron todas as súas opcións na especial de San Amaro. Pais perdeu máis de 5 minutos por unha picada e Adrián Blach sufriu unha saída de estrada. Iso deixou como líderes a Iago Martínez e Alex Alonso, que non tiveron problemas para xestionar unha diferenza por riba do minuto sobre Diego García, e que se disparou por riba dos dous ao final do día. Diego García e Francisco García terminaron segundos, mentres que Santi Pais e Sergio Cancela salvaron un mal día coa terceira posición final, sendo os máis rápidos nos 5 últimos tramos. Sí, a verdade é que pola mañán tuvemos aí un pequeno percance cos frenos e tal. Estuvemos regulando po segundo bucle e a verdade é que despois mellor intentamos atacar no primeiro terceiro bucle, o primeiro tramo, e miramos que íbamos ben, e despois foi cando os rivales por desgracia tuveron un pinchazo e Blach pois tuvo unha pequena salida de pista. E por o resto, pois intentar aguantar, non despistarse por Diego García, sobre todo, que podíanos mandar un sustillo aí en calquer momento, pero bueno, e do resto, genial. Si no volante FGA non terminaron os líderes, tampouco no criterio en Recalvi. Gerai González e Xoel Álvarez checaban ao Carballiño tras imporse en Pontevedra, pero aquí unha saída de estrada no sétimo tramo deixounos fora de carreira. Ambos víronse superados durante gran parte do rally por Adrián Regueira e Nacho Sayans, que pecharon a súa participación na sexta proba da tempada coa vitoria na Copa, con 6 scratch no peto e sendo os mellores na agrupación 5. As sensacións, ahora que estamos aquí, claro que son boas, pero bueno, o rally moi ben, a verdad. Creemos que tiñamos un bo ritmo xa antes da mañán. Empezamos así un pouco cautos no primeiro tramo porque estaba moi sucio, moi roto, pero ao largo do día fuimos collendo ritmo e intentamos atacar sobre todo en Leiro, non, cando foi? En Cea, pero Gerai fixo un rally tamén moi bo, que tamén lle queremos mandar ánimos polo golpe que tuvo, que estaba facendo un moi bo rally. E nada, de resto moi ben, un rally de menos a máis, sin fallos, e nada máis, moi contentos. A 1 minuto e 46 segundos quedaron Raúl Delgado e Jonathan Lameiras na segunda posición. Ambos impuxéronse dentro da bolsa 24. Nos arrancábamos xa con problemas desde ayer, notábamos que o coche non corría como outros rallies, pois queríamos estar na pelea de os nosos rivais e vía que non dábamos, era imposible. Arriesgamos moitísimo hoxe a mañá, pero moitísimo, e seguían nos caendo 10-15 segundos. Non había maneira, pois nada, habrá que abrir o motor e ver que lle pasa, pero bueno. Daniel Romero e Juan Maceda completaron o podio deste Criterium Recalvi, sendo ademais os novos líderes desta Copa de Promoción. A sexta proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys deixounos tamén novos vencedores nas diferentes agrupacións. A dúas, Pablo Sánchez e Rubén Tourón lograron o triunfo con máis de 3 minutos de vantaxe sobre Pedro Reija e Alberto Acción. A terceira posición ocuparon a José Luis Fernández e Marcos Rey. Na agrupación 3, traballado triunfo de Cristian González e Javier López co Citroën C2. A máis de 2 minutos e medio clasificaron Daniel Estevez e Belén Domínguez. Terceiros nesta agrupación terminaron Diego Martínez e Brian Garrido. José Luis Estevez e Elsa María Pereira impuxéronse na agrupación 6, mentres que na 7, Juan Manuel Freiría e Sheila Bermúdez mantiveron a liña dos últimos rallies. Ambos lograron o último e impuxéronse dentro da categoría de históricos por diante do Citroën AC de David Torres e Manuel Lorenzo.
Mais aló do ocurrido no Carballiño, a actualidade do mundo do motor na nosa comunidade deixounos máis noticias que repasamos a continuación. Ya, izquierda 5 menos, 20, y derecha 4, 40. Primeira victoria da tempada para Adrián Vázquez e Melisa Lorenzo na Copa Hyundai. Ambos lograron estrear o marcador do Rally de Ourense tras un gran fin de semana en que sobreviviron a unha proba moi dura e que provocou o abandono dos líderes da Copa ata ese momento. A dos asturianos Pepe Álvarez e Diego Álvarez. Vázquez e Lorenzo puxéronse a fronte da xeral ao termo da sexta especial e fixérono cunha vantaxe de 53 segundos sobre os segundos clasificados, os tamén galegos Alejandro Medín e Iván Bouza, diferenza que lograron soster nos últimos 7 tramos, para sumar unha vitoria moi importante que os aupa o liderado da Copa Hyundai na véspera ademais do segundo rally na nosa comunidade o Rías Baixas. Oportunidade de ouro a que lle brindou a estrutura portuguesa de Racing Factory a Roberto Plat Jr. O piloto coruñés dará o salto a World Rally Car 2 cun Skoda Fabia Rally 2. De momento ten confirmada a súa presenza no Rally Acrópole en setembro e no Rally de Europa Central en outubro. Blach comezará esta tempada o seu segundo ano no Mundial Júnior, pero agora conta cunha oportunidade de luxo para brillar no Mundial. Para ir sumando kilómetros, Roberto Blach tomou parte a pasada fin de semana no Rally de Castelo Branco, puntuable pro nacional portugués co Fabia Rally 2, que xa usou este ano nas Illas Canarias. Blach e Barreiro subíronse ao podio logrando un máis que meritorio terceiro posto a 54 segundos de Armindo Araújo e Luis Ramallo, vencedores con outra unidade do Fabia Rally 2. Ímonos agora á provincia de Pontevedra porque Alexis Viéitez impúsose na subida a excusa apoio terceira proba da temporada do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña. Viéitez cun Fórmula Dicode marcou o ritmo nas diferentes mangas de carreira, sendo o único piloto capaz de baixar do minuto e 50 segundos. A case 13 segundos quedou na xeral Jesús López, segundo clasificado, con Forwing RS23, mentres que o podio completou Martín Villar cun BRC 05. Este coche siempre lo dije en todas las entrevistas hasta el día de hoy y mis publicaciones en redes sociales o lo que sea, y a cualquiera que me pregunte siempre lo digo, es un coche que va súper bien, estoy muy adaptado a él, yo lo entiendo, él me entiende, parece, y entonces pues bueno, hacemos una pareja ahí, como quien dice, perfecta. Y pues la verdad, a veces no sé ni cómo tanto da de sí, pero la verdad que cada día me sorprende más. Dentro da categoría de carrozado, sólida victoria de Jorge Pérez Alonso cun Porsche 991, sendo máis rápido en todas as mangas da carreira. A 12 segundos e 7 décimas quedou Rubén Blanco cun Millet, mentres que a terceira posición ocupouna Manuel Senra co Peugeot 308 TCR. Pisco Ventín sumou un novo triunfo na categoría Car Cross, superando en case 6 segundos a Beni Porto en prácticamente 8 a Abraham Vázquez. En regularidade, victoria de Carlos Gutiérrez e David Martínez por diante de Sito Cabral e José Manuel Quintas. O podio completárono Cristian Castro e Mario Martínez. Alfonso Pisco Ventín sumou a súa segunda victoria consecutiva da tempada no Campeonato Xunta de Galicia de Rally Mix. O piloto Car Cross foi o máis rápido en 3 dos 5 especiais, avantaxando en algo máis de 4 segundos a Javier Martínez Carracedo, unha victoria que chegou con suspense e decidiuse nas dúas últimas pasadas da segunda xornada. Ventín tivo problemas no penúltimo tramo onde perdeu o liderado tras deixar 41 segundos sobre o mellor tempo de Carracedo. A este último tamén se lle escaparía o triunfo na última especial ao ceder case medio minuto sobre un Ventín que tamén se impuso no trofeo MRF e afiánzase como líder do certame. A terceira posición absoluta neste Rally Mix Sidra da Estrada foi para Manuel Rey a pouco máis de 12 segundos. O resultado final, xusto estaban me pinchando ali na ambulancia e foi cando me deron, salín e deronme o resultado de que Carracedo chegada pinchado e bueno, ao final ganamos e a verdade é que bueno, pois a pesar do fastidiado que estaba, contento.
Dentro da clase B, a de turismos, vitoria para Francisco Dorado e Andrea Lamas cun Polo R5 tras 2 xornadas con moitos cambios na cabeza. Aquí tamén houve un desenlace agónico porque Tino e Jorge Iglesias chegaran cunha renda de medio minuto ao penúltimo tramo do día, pero a resposta de Dourado e Lamas, logrando o scratch, deronlle a volta a unha xeral que terminou coa dupla do Polo R5 no máis alto. A terceira posición final nesta clase B foi para Daniel Vázquez e Diego Ponche, cun Peugeot 208 N5. Bueno, a verdad que un placer vir aquí a correr a estrada, a organización un 10, nós tuvemos un montón de problemas o fin de semana, pero ao final conseguímolo, non? No último tramo estábamos lexos dos irmáns Iglesias que fixeron un carreirón e ainda así conseguímolo, o sea que moi contentos e moi felices, non? Na Copa Pirelli de 2 rodas motrices, vitoria para Esteban Cotón e Aarón Alonso con 8 segundos e 3 décimas de vantaxe sobre Jesús Emanuel Sánchez cun Citroën C2. Terceiros a pouco máis de medio minuto dos vencedores finalizaron Juan José Pintos e Joel Souto. Ímonos agora ata Carballo, onde se disputou a terceira proba do Campeonato Xunta de Galicia de Autocross. 5 categorías puxéronse en liza nunhas mangas oficiais que nos deixaron unhas vibrantes carreiras. Na clase 1, Alejandro Martínez logrou a vitoria cun segundo e 3 décimas de vantaxe sobre Martín Castro, o termo dos 8 xiros o circuito. Ambos pilotando senllos Peugeot 106. A terceira posición final ocupouna Manuel Felípez con Citroën Saxo. A 2 segundos do vencedor, 11 pilotos tomaron parte na grella da final da categoría 2 para coches de máis de 1.600 centímetros cúbicos. Felipe Santos impúsose ao termo das 8 voltas cun segundo e 2 décimas de vantaxe sobre Iván Fernández, este con Peugeot 206. Terceiro no trazado coruñés finalizou Alfonso Álvarez da Escuadra Arteixo Motosport cun Citroën Saxo. Na clase 3, a dos Carcross, gran vitoria de Diego García con Light Life. A 4 segundos e 7 décimas quedou Alejandro Medín cunha base, unidade que tamén escalou ao terceiro caixón do podio da man de Antón Muiños. A clase 4, a dos 4x4 deixounos a vitoria de Enrique Castro cun Mitsubishi Lancer Evo 6. So 5 décimas sepárano do Citroën DS3 de Sabino García. Sergio Busto impúsose dentro do trofeo MRF, mentres que na categoría Júnior a vitoria levouna Daniel Cierto. Entre os Carcross Júnior o máis rápido foi Iago Rodríguez. A 20 segundos clasificáronse Pablo Molinos e Daniel Cierto. A seguinte proba do Campeonato Xunta de Galicia de Autocross disputarase o próximo 27 de xullo en Santa Comba. Espectacular inicio de tempada de Rubén Gandoi, que sumou no slalom Antas de Ulla, terceira vitoria consecutiva no Campeonato Xunta de Galicia de Slalom. O triunfo de Gandoi con Peugeot 206 decidiuse na última manga, na que logrou o mellor tempo do día para bater por apenas un segundo a Manuel Trevín. A terceira posición final foi para Daniel Mellado, quen quedou a pouco máis de 5 segundos de Gandoi. Na categoría de debutantes, triunfo para Daniel Insua con Seat Arosa por diante de Cristóbal Castro e Iván Ferreiro. No trofeo feminino, Mariquiña Chao sumou un novo triunfo esta tempada con Adriana Martínez e Zaid Camiño acompañando a no resto de posicións do podio. Así co resto de noticias do mundo do motor na nosa comunidade despedímonos. Facémolo como sempre con imaxes dos grandes protagonistas deste rally comarca do Carballiño, Víctor Senra, que logrou o 6º triunfo consecutivo da tempada. A nosa próxima parada será a mediados do mes de xullo no Rally Sur do Condado. Ata entón!